Intervención dos grupos parlamentarios. Polo Grupo Popular de Galicia ten a palabra o señor Balseiro Orol. Gracias, señora presidenta, señoras diputadas e señores diputados. Quero tamén empezar a miña intervención dando a benvida aos membros do Comité de Alcoa á Casa de Todos, ao Parlamento de Galicia, á Casa de Todos os galegos. E quero tamén empezar a intervención agradecendo o ton do señor Romeu en esta moción e dicirlle que a intención do Grupo Popular, e visto as emendas, creo que pode ser, visto a súa iniciativa e visto as emendas, creo que pode ser factible, é chegar a un acordo. E quero tamén comenzar a miña intervención subliñando as mesmas palabras empregadas ao inicio do debate da interpelación que mantivemos no pasado pleno. E se existe un goberno e se existe un grupo parlamentario e tamén un diputado consciente da importancia estratégica dos centros de traballo que ten Alcoa en Galicia pola súa capacidade de xeración de emprego, pola súa importancia produtiva, porque sabemos que son empresas que achegan riqueza e valor engadido ali onde se sitúan, e se existe alguén consciente de que Alcoa, o que Alcoa significa para Galicia, este é o Goberno de Galicia, é o Grupo Parlamentario Popular e é, ademais, este diputado que lles fala que non deixa de ser veciño de San Ciprián, que é a factoría máis importante que posee Alcoa na nosa comunidade autónoma. O actual Goberno de Galicia ten mobilizado, como xa se falou aquí, 4 millóns de euros en apoios directos para Alcoa en Galicia. 4 millóns de euros para fortalecer a súa competitividade e impulsar proxectos de innovación tecnolóxica, 4 millóns de euros que buscan contribuir tamén a que Alcoa poida manter o seu actual nivel de emprego, máis de 2.000 empregos directos en Galicia. Pero tamén coincidirá, señor Romeu, comigo que vostedes puderon ter traballado durante os 4 anos do goberno bipartito a prol de eficacia enerxética da Alcoa en Galicia. Pero coincidirá comigo que tuvo que chegar un goberno do Partido Popular para que estes proxectos viran a luz, obtuveran o financiamento e o respaldo preciso. E era unha cuestión de vontade política que vostedes, o goberno bipartido, non tuveron e que o Partido Popular sí o demostramos. E hai dúas datas, ademais, importantes en esa toma de decisións. Casualmente, o 12 de xunio do ano 2011, San Ciprián, e 11 de xaneiro do ano 2012, a Coruña. Nestas fechas, o actual goberno galego asinaba os convenios de colaboración para a sustitución do combustible de fuel por gas natural nos procesos produtivos destas factorías. E é certo que non nos vamos a engañar, e por eso non queremos engañar a ninguén. A gasificación destas plantas non é a solución ante o incremento da factura eléctrica, porque a electricidade e non o gas o que se emprega no proceso de transformación de bauxita en aluminio e posteriormente en aluminio. Pero tamén estará vostede obrigado a recoñecer, e non poderá negalo porque é unha cuestión básica de contabilidade de costes de calquera empresa, que cando hai unha aposta por modernizar e mellorar as plantas productivas que se poseen en Galicia, reducindo a necesidade de combustibles máis caros e axudando a reducir a expulsión á atmosfera de CO2, tamén se acada, señor Romeu, un notable aforro. Ahora ben, non nos podemos engañar. Efectivamente, coincidimos de que o principal reto de Alcoa é a estabilidade na súa factura eléctrica. O principal reto de Alcoa é a estabilidade na súa factura eléctrica. Este factor supón o principal costo destas factorías e aquí, créame de verdade, que parece ser que estamos todos de acordo e por eso, desde o Partido Popular, en sentido construtivo, rexistramos unha emenda. Rexistramos unha emenda para sumarnos ás palabras do propio conselleiro de Economía e Industria no pasado pleno, cando defendía no Parlamento a necesidade de establecemento de novas tarifas de acceso á alta tensión para contribuir á mellora competitiva da Alcoa. É imprescindible poñer en marcha un mecanismo de estabilidade nos precios de enerxía eléctrica para facer a electrolisis e manter
garantidos os costes moderados da produción para así poder manter os postos de traballo. Parece que os grupos temos identificado o problema e se temos identificado o problema parece que a responsabilidade de todos é darlle as solucións. Pero tamén é certo que non nos podemos levar a engano e hoxe non estaríamos falando da necesidade dunha nova política enerxética se non deixaran vostedes 24.000 millóns de débeda cas industrias eléctricas. E, señor Romeu, neste ámbito é certo que o Partido Socialista, o anterior goberno socialista no Estado e a súa xestión ten moita culpa. Eu diría que ten o 99% da responsabilidade. E lembrolle simplemente 3 datos que non poderá negar porque son de público coñecemento. En 2004, cando o Partido Popular deixou o goberno e José Luís Rodríguez Zapatero chegou á Moncloa, o déficit tarifario eléctrico era de 1.499 millóns de euros. Cando o Partido Socialista deixou a responsabilidade de goberno en España, contamos cun déficit tarifario acumulado de 24.000 millóns de euros. É dicir, despois de 8 anos do goberno socialista, coa complicidade nunha gran maioría deses anos do Bloque Nacionalista Galego, vostedes multiplicaron a débeda por 17. Vostedes multiplicaron a débeda por 17, polo cual a xestión de enerxía eléctrica en España que fixeron os socialistas, cando menos, foi incorrecta, cando menos foi temeraria e, sobre todo, foi peligrosa. Porque é certo que a principal remora para a viabilidade de futuras empresas como a Alcoa é a electricidade. Pero, a pesar da heranza envenenada que vostedes nos deixaron e que nosotros recibimos, seremos os primeiros en traballar para acadar solucións. E por eso foi o presidente da Xunta de Galicia, por carta e en persona, e o propio conselleiro de Industria, un primeiro en dirixirse ao Ministerio de Industria para defender o modelo enerxético máis acaído para os intereses da nosa industria. Entre as fórmulas expostas, a creación de novas tarifas de acceso á alta tensión. É certo que na actualidade o sistema de transformación e distribución de enerxía eléctrica español non contempla tarifas específicas para tensións de 220 e 400 kilovatios. É necesario un marco retributivo e xurídico claro e estable. E é necesario eso frente a un pasado de incerteza que hoxe nos vemos na obriga e que temos que xerar a confianza. Por eso nós nos queremos sumar ás palabras do señor conselleiro que decía que para garantir a sostenibilidade económica e financiera do sistema eléctrico é necesario eliminar a incerteza e a inestabilidade regulatoria que existe en este momento. E o Partido Popular díceses se de verdade vostedes queren axudar a Alcoa, que non teño ninguna duda que en eso vamos a coincidir os 3 grupos políticos, e nós tamén lles dicimos se de verdade vostedes queren un acordo unánime nesta Cámara, que é o que desexa o Grupo Parlamentario do Partido Popular, pidámoslle ao Goberno Central, primeiro, unha revisión das tarifas de acceso para os grandes consumidores de enerxía, que incluyan solo exclusivamente os costes asociados ás redes e os de operación do sistema, e segundo, que se restablezca o servicio de xestión de interrompibilidade da demanda. E con eso poderemos chegar a un acordo. Polo menos poderemos chegar a un acordo mínimo para ter unha sola voz en defensa dos postos de traballo desta industria enerxética en Galicia. E xa lle digo, señor Romeu, que nós estamos de acordo co 80% da súa proposta. Nós estamos de acordo co punto 2 e co punto 3 da súa proposta. Temos algunha dificultade co punto 1. Entendemos o que vostede quere dicir, pero a verdade é que a redacción faisenos un pouco confusa. E vostede debe saber tamén que no punto 1 o acordo depende da negociación entre empresas privadas, non da vontade do Goberno Central, nin da vontade da Xunta, nin da vontade de ningún ministerio, senón que depende de empresas ás que lle debemos máis de 24.000 millóns de euros e preto de 25.000 millóns de euros. E non hai marxe, termino, señora presidenta, de maniobra para obrigalas a non negociar. Vostede sabe que o Goberno só pode decidir sobre os costes regulados da factura eléctrica. E iso é o que pide a emenda do Partido Popular. Non deamos un mandato confuso, buscamos, e créame de verdade que así é, que buscamos a unanimidade e sustituemos o punto 1 de vostede e polo contido da nosa emenda que, resumindo, dice que se revisa a tarifa, que se rebaixen os conceptos de cobro na tarifa e que se manteña a interrompibilidade.
É dicir, en definitiva, dice que se apoie as industrias estratégicas de Galicia, entre as colas se encontra Alcoa Coruña e Alcoa San Ciprián. Esperando chegar a un acordo, e é a vontade deste grupo parlamentario, nada máis e moitas gracias, señora presidenta. Moitas gracias.